Os científicos aconsellan a Europa reducir a cota de xarda nun 70% e de lirio nun 41%. Os profesionais recibiron esta nova como unha xerra de auga fría. A situación dos pescadores de diferentes artes pode verse empeorada no vindeiro 2026. O Consello Internacional para a Exploración do Mar, ICES, vén de comunicar á Comisión Europea a realidade de algunhas especies. Segundo afirman, hai falta de xarda e de lirio, polo que os científicos aconsellan recortar a cota da cabala nun 70% e do lirio un 41%. Unha posibilidade que... Como un jarro de agua fría, non? Eso, sabemos que todo canto se recorte o sector para a pesca, mas, bueno, nós creemos que non é necesario ese recorte, non? Sabemos que estamos tendo un problema ca xarda, pero non solamente un problema de que aba ou que non aba, nós estamos detectando que hai peixe, por exemplo, este ano, mesmo ano anterior, no anzuelo, pois sí que non pescamos cabala, era imposible, non subía arriba a comer no anzuelo, pero en cambio o arrastre e o cerco sí que tomaban a cabala, os topos que lle correspondía. Este ano volveu a pasar un pouco máis do mismo. Sabemos que están abocando este peixe que non está atracando moito por aquí, que está atracando máis ben a outras zonas de aguas máis cálidas, como está sendo polo Gran Sol, e en Inglaterra. Aínda que apunta que o ano que ven podería aparecer de novo en augas galegas, o lirio tamén escasea en comparación con outros exercicios. Empezamos mal co tema do lirio, despois tuvemos aí uns meses de moita cantidad de peixe, e agora parece que xa non se pesca tanto, tal que cambiou outra vez de aguas ou que sea. Pero, bueno, hai que virar. O que pasa que, bueno, temos a pequena esperanza que o ICES fai os estudios cando os fai, despois as recomendacións que lle vai a facer no Consejo da Comisión Europea, pois aí se valorará. Se 8 anos ten pasado o mismo de queren recortar casi un 50 ou un 40%, e ao final quedar nunha rebaixa dun 20 ou un 30, non? Pero sabemos que sí que recortes que vai haber. Segundo as estatísticas, este está a ser un dos peores anos de captura de xarda en Galicia e non se sabe por que deixou de aparecer no caladoiro. Bueno, onde nós vamos aconsejando a Comunidade Europea que tiña que tomar medidas, como eran outros países que se estaban autoasignando eles mesmos literalmente unhas cuotas a parte das que tiñan, como é Islandia, como é Noruega, Feroe, e a parte de Rusia. Entonces, claro, eso a Comisión Europea tampouco non tomou medidas ni fixo nada para evitar esa sobrepesca que estaban facendo eles. En cambio, claro, por aí, por esas zonas, sí que ainda hai peixe, non? Porque son as aguas máis cálidas, non ten tanto recalentamiento, e sí está atracando peixe. Non sabemos que vai a pasar para o ano ou para o ano que ven, que igual é o contrario, non? Estamos vendo exemplos como o tema da anchoa, que outros anos tiñamos que ir para o Cantábrico para norte para pescala, e agora estes anos, 2 ou 3 últimos anos, estáse pescando cando está acabando a campaña aquí na parte de sur, non? Para evitar esta sobrepesca, insta a Comisión a falar cos países de fora da Unión Europea para poder xestionar de mellor forma a captura destas especies, xa que de outro modo os profesionais europeos sofren as consecuencias en forma de recortes. Que valoralo, non? Pois o Consejo pasa ya á Comisión, e a Comisión na Comisión de Pesca, pois é onde os 27 Estados miembros é onde se vai a valorar, non? É certo, sí, que o ICES, que pois que sí, que está son os estudios máis ben que son recomendados para a Comisión Europea para tomar medidas no rebaixo de cuotas ou na ampliación, pero, bueno, nós creemos que é un pouco excesivo. Falando dun 70% nunha especie, nun 41% outra especie, falamos de 24.000, casi 24.500 toneladas a pasar a unhas 7.000 toneladas. Eso non é nada. Sería agravar o problema que estamos tendo ahora mesmo co tema das cuotas, non? Cada ano algunha especie que captura a flota galega é recortada no reparto de cotas, algo que afecta directamente aos profesionais. Ese é o futuro que estamos vendo. Ano a ano dicimos que vai a cambiar, que vai a prosperar, un ano pode cambiar. Este ano, se non fora na octava C, onde máis xurel tuvemos, que tamén se recomenda como casi un 2% no recorte do xurel, pois se non fora por esa zona non pescaríamos xurel en ningún lado. Entón, claro, ahora sí que está aparecendo algún tamén aquí pola parte de Novena, na Novena para o norte de Finisterre, pero se non fora por esas zonas, en cambio, siguen recomendando un rebaixa, non? Pero, bueno, se un rebaixa un 1,8, se queda nun 1, pois, bueno, non sería moita, donde nos afectaría moito, non? Agarda que no momento do reparto non se reduzan tanto as cotas como ven recomendando o ICES.